O barrio das Gándaras está en pé de guerra contra os ocupas. Moitas das súas casas son vivendas antigas de planta baixa e construídas con moito traballo por veciños que faleceron ou marcharon. Agora, estas casas son o obxectivo dos ocupas. Entraron unha aí, xa entraron un poquinho máis adiante, despois entraron unha aí, e ainda están ocupados. E aí anda a iglesia outra. Ela, pobriña, pasou hasta fame para facer esa casiña, a señora. Ela é desfanche todo canto tes. É que son como piollos aquí polas Gándaras adiante, filla. Pero os veciños non se deixan asustar e loitan unidos. Hai 2 semanas impediron o asalto dunha vivenda alertando á policía e a pasada fin de semana manifestáronse protestando diante de cada casa ocupada do barrio para facerlle ver aos asaltantes que non se dan por vencidos. Claro que estamos preocupados, ter esta xente así que ocupa unha vivenda de forma ilegal e que non se poidan votar, pois claro que estamos preocupados. Porque os veciños non queremos eso. Somos un barrio pobre pero moi unido. Esta manifestación foi só o primeiro aviso porque aseguran unha e outra vez que defenderán o barrio ata o final.